Para o candidato socialista, a falla de transparencia na xestión do Departamento de Cultura e Festexos que dirixe José Pérez, de Noieses Independentes Agrupados, un dos socios do actual equipo de goberno, son bastante habituais. A última da que se ten constancia, segundo el, unha presunta irregularidade na adxudicación dos postos da feira medieval do ano pasado. Consideramos que estas prácticas, non presupoñendo que se incurra en ningún tipo de irregularidade penal, non é o noso estilo facer iso, pero consideramos que estas prácticas son pouco transparentes e pouco respetuosas cos procedementos administrativos e co marco regulatorio que debe rexir no noso Concello. Sergio Campos acusa tamén ao Partido Popular, o outro socio de goberno, de permitir ademais estas prácticas. Estas prácticas consideramos que son coñecidas e, en certa maneira, están amparadas polo outro socio do goberno, é dicir, polo PP, e especialmente polo seu máximo responsable, o alcalde Santiago Freire Abeijón. De chegar ao goberno municipal, afirma que non permitirá este tipo de actuacións, apostando por unha xestión máis transparente en todos os departamentos. Temos que decirlle á cidadanía que nós, en todo caso, aspiramos a ser primeira forza. En ningún caso aspiramos a estar condicionados, como ocorre co goberno do Partido Popular e o Noia. En ningún caso imos aceptar ser condicionados de ninguna maneira por políticas pouco transparentes que consideramos que se están levando a cabo en Noia, especialmente por o grupo dos independentes agrupados. Con isto remato dicindo, en Noia queremos que as cousas se fagan doutra maneira. Queremos unha política máis transparente, queremos unhas actuacións limpas, e iso, a día de hoxe, o único partido que o pode garantir é o Partido Socialista de Noia.